Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. A tropa de trapo. Bombeiros! Talalo, que tempo tiñas cando aprendiches a voar? Que tiñas menos dun ano. Es un papagaio ben espelido. Cheira un pouco raro. Levas razón, cheira mesmo a fume. Non vos cheira o fume, debes estar a queimar algo. Por aquí non vexo nada. Eu tampouco. Hã? Onde estará ardendo? Veña, temos que ir a xiña co camión de bombeiros. Alfred, por favor, encárgate de tocar a sirena. Que pasa? A que ven tanto balbordo? Onde está o lume? Estades preparados para apagar o lume? Eu vou polo camión mentres vos preparades. Eu baixo contigo, que estou preparada. Veña, bulide, e de baixando un por un. Non encontro o meu casco. Telo enriba daquela cadeira. Abaixo. Oi. Ui. Veña, Mumu, apura. Xa baixo. Estaba a lavar os dentes. O que? Era de brincadeira, Milo. Xa sabes que non se debe descoidar a hixiene persoal. Veña, ala, que xa estou. Vamos a apagar ese lume. Eu vou subir pola escada. Cando estea no alto, daslle a auga, Olga. De acordo, Milo. E eu vou coller a mangueira. Rita, cando che diga, xa lle podes abrir. Mumu, ti soa non vas poder coa mangueira. Ten moita forza e vai te levar polo aire. Como que vou sair polo aire? Que non é máis ca auga. Alá ti, rapariga. Aviseicho. Eu quedo aquí con Talalo para vixiarmos que o lume non se espalle.
Cando queiras estou, Olga. Rita, eu tamén estou! Amárrate forte! Ai, que forza ten! Socorro! Mira, Talalo, unha vaca que voa. Rita, tes que pechar agora a mangueira de Mumu, veña. Pero se é moi divertido, Olga. Hai que deixala voar. Voa, Mumu, voa polo aire, voa! ¡Viva! ¡Qué divertido! ¡Qué maravilla! ¡Viva! ¡Ay! Por fin está apagado o lume. Ai, ¡Alabo! É todo grazas a Mumu.